Antonio, portero Levín, que falta para la foto.
boas tardes. Boas tardes este domingo caluroso e de Semana Santa que nos vamos a aproveitar para reinaugurar unha vez máis este césped do Plata Reinoso. Desde o Club Deportivo Baio queremos agradecer a presencia de todos vós, dos rapaces do Club Deportivo Concello de Zas que nos brindaron co seu facer durante estes minutos, ao Sporting Zas que se ofreceu a vir xogar aquí neste reinauguración do céspede, e ao suposto Club Deportivo Baio que vai disfrutar destas instalacións. Bueno, sin máis preámbulo, vamos dar paso ás autoridades que nos acompañan. Está con nós o presidente da Federación Galega de Fútbol, a directiva Silvia Cancela e o delegado da Delegación da Coruña e Costa da Morte, Manuel Cordeira. Tamén está os dos presidentes, o presidente do Sporting Manuel Pontón e o presidente do Baio, Ramón Fuentes, e, por suposto, o alcalde de Zas, que é o propietario e responsable destas instalacións. Sin máis dilación, cedo a palabra ao presidente do Baio, Ramón Fuentes, que os vai dedicar unha palabra. A continuación, ten a palabra don Pablo Prieto, presidente da Federación Galega de Fútbol. Pois a continuación fala o alcalde de Zas, don Manuel Muíñez Posativo. Boas tardes, moitas grazas por asistir a este acto, por asistir a este acto do Concello de Zas con motivo da, pode chamar reinauguración ou remodelación dos
estadio de fútbol Plata Reinoso. Falando deso, pois, a verdad que hai que lamentar o falecimento esta semana precisamente da persoa, neste caso non da persoa, pero do fillo do persoeiro que leva o nome ao campo de fútbol. Pero bueno, é un acto, un día de festa, e eu non quero deixalo pasar sin pois decir que o Concello de Zas, digamos que finaliza ahora a remodelación, a modernización dos dous campos de fútbol, dos dous estadios. Fai xa uns anos cambiamos o céspede do estadio de Zas, agora cambiamos o deste, cambiamos as cubertas dos polideportivos e remodelamos as instalacións anexas. Bueno, é unha forte inversión, falamos dos 800.000 euros, pero bueno, eu creo que sí que aquí se ven os resultados. Temos os dous millores campos de fútbol da Costa da Morte e probablemente este, por as súas dimensións e instalacións, agora sexa o mellor campo de fútbol da Costa da Morte. A verdade é que somos unha empresa en canto a instalacións, pero tamén somos unha empresa en canto a club de fútbol, porque nese siglo forzoso que empezábamos ou calculábamos as obras desta remodelación durase uns 2 meses, pois eses 2 meses transformáronse en 6 meses. O tempo, tíamos que ter 4 días sin choiva e, bueno, hasta agora non tivemos, pero durante todo ese tempo, o Club Deportivo Baio levou as cousas con historicismo, con moita paciencia e con moitos, obviamente, moito máis traballo, porque hai que esforzarse. E neste caso, ademais, tamén agradecer aos Sporting Zas a total disposición e colaboración entre os dous, entenderonse para, durante todo este tempo, ter que compartir unha sola instalación. E desde aquí, pois, quero felicitar os dous clubes polo bo entendimento e pola comprensión que tiveron, non? Por eso dar un forte aplauso, non? Entonces, quería agradecer aquí personalmente esa paciencia que tiveron. Depois alguén pregunta por a iluminación, xa faremos, porque alguén me decía que agora a iluminación, dígame, que xa faremos a iluminación agora, xa está rematado, non? Pois a iluminación xa faremos. Non sei se xa irá na cantina, porque seguramente hai moito na cantina, porque agora mirade como quedou, non? Xa desde ali se ve todo. Bueno, nada máis, porque además aquí os xogadores que queren xogar, e non podemos xogar, están impacientes por soltar este campo de fútbol, por certo, dices como bota pelota, non vai a salto, vale? Vale, esperemos que agora non teñamos que buscar moitas ali atrás, esta hora, sabe? Por dentro da portería. Bueno, nada máis. Moitas gracias a todos, vale? Ahora, antes de dar por rematado este acto, vamos a hacer unos diálogos entre la Federación Galega de Fútbol e o Concello que siguen preparados. A Federación Galega de Fútbol quere facer entrega unhas camisetas da Asociación Galega ao Concello de Zas. O Sporting Zas ao Club Deportivo Baio. Vale, pois agora a Federación de Árbitros da Costa que le facer entrega ao Concello de Zas un detalle de as instalacións para que se puder o seu labor de adestramento. Agora é o Concello de Zas que vai facer entrega dun detalle ao presidente da Federación Galega de Fútbol,
Deportivo Daio. Queremos aproveitar esta ocasión de festa de reencontro en Pratas para homenaxear a tres grandes xogadores que tivo o club durante estas décadas, desde os anos 2000 que empezaron de pequeniños, moitos deles. Entón queremos que tres grandes destes xogadores reciban unha camiseta de agasallo polo seu traballo e aporto entre estes anos no club. Quero chamar a Martín Muiño. Durante moito tempo foi capitán, chegou sin facer ruido, marchou sin facer ruido Iván García Pasandín Rubio. Chegou de pequeno, pero desde Lase, pero hoxe é un vallas máis. Pieito Pase Rodríguez. E ahora, Diego Díaz. Foi o último nacional, pero non menos importante, foi o último en marchar, ya o como todas as veces. E por último, para seguir aquí, temos que acordarnos dunha figura fundamental deste club, quizás a persoa máis importante do Club Deportivo Daio no século XXI. Estuvo moitos anos de xogador e despois decidiu dar o paso a ser directivo, foi presidente. Manuel Mouzo do Val Chino. Sigo sin pedir que a ser votar nuestro frente, nos queremos dentro do noso 11 de 11 nun país de outra maneira. Bueno, os jugadores estamos do goberno, os partidarios, gracias por as facilidades para usar novas instalacións durante todo este tempo. Empezar de cando queirades. Campeón.
Gracias.